necesitaremos unha candea, un prato fondo, auga, un vaso transparente e colorante alimenticio. Como se fai? Colocamos a candea no prato. Prendemos a candea coa axuda dun adulto. Mesturamos a auga co colorante nun vaso. Enchemos o prato coa auga ata unha altura de aproximadamente 3 centímetros. Colocamos o vaso boca abaixo de tal forma que tapa a candea. Agardamos uns segundos e... ¡Maxia! A candea apágase. A auga que está no prato comezou a subir polo vaso. A candea apagouse porque se acabou o oxígeno que estaba dentro do vaso. E xa sabedes que para que algo prenda ten que haber oxígeno. Ao arder formouse dióxido de carbono e encheu o vaso. A presión do aire con o dióxido de carbono dentro do vaso é moito menor que ao do aire que hai fora del e por iso a auga flúe cara dentro. Para entendernos, unha vez que se apaga a vela, o aire frío ocupa menos espazo e a auga sube para encher ese oco.